Lourdes, con 87 anos aquí, artista da Liga dos Cantantes Extraordinarios. 88. Máis que 88. Unha máis, 88 ou 87? É 8. 88, dixo Desde o non día mal. 20, desde o día 20 de maio. Desde o 20 de maio, pero non tiña esta información, 88 anos. Eu quero darlle unha aperta. Iván, ven aquí, a Iván, por favor, que ahora me va a desentender, porque ven aquí, querido Iván, que está completamente destrozado y emocionado. Va. Ven aquí, Iván, ven aquí. Ven aquí. Ven. Iván, a ver, seguro que os que seguistes a sexta edición da Liga sabedes que houve algún concursante que empezou pois a nivel emocional un pouquiño tocado porque a vida pois vai e ben, a vida danos golpes duros ás veces, e Iván pois comezou este concurso perdendo a súa avoa coa que tiña unha relación maravillosa. Lourdes, por eso se emocionou tanto contigo e con Ángel, e parecemos aquí, Así que, Lourdes, Iván e Ángel, imos aproveitar este momento tan emotivo, Lourdes, se che parece, que fixeches tamén este tema para dedicarlo a todas as avoas galegas e que andan polo mundo adiante. Eso, bueno. Que che parece? Pois que sí, que me parece ben. Todas as avoas que eu tamén quixen as miñas. A todas as avoas que están aquí, as que xa non están, e as que nos coidaron, as que nos regalaron tanto, e tantos valores que temos grazas aos avós. Grazas, de verdade, Lourdes, por vir con Ángel, que eu sei que era difícil tamén, pero fixéchelo moi ben. Houve que facerse a idea. Bueno. Irse facendo aí. Tu veches tempo de facerte a idea? Pois sí. Pois sí. E agora como quedaches despois de cantar, Lourdes? Ui, agora estou tranquila. Estás tranquila agora? Se pasou. Ahora xa pasou, agora xa pasou, agora xa estou tranquila. Moitísimas gracias, Lourdes, por vir. Gracias, Ángel. E Iván, se che parece os dous xuntos, temos que pedir, porque hoxe hai unha cousiña que eu non esperaba, Lourdes, aquí para ti. Para ti, sí. Alguén me mandou algo de parte da túa familia. A ver, que entre, que eu non sei o que pasou. Pareceche ben, Lourdes, sí? Pois a ver. Pero que sea recibir. Ben, Iván, ben. Que che parece, Lourdes? Pois, que pode dicir que é o primeiro ramo de flores que me regalan. Sempre me regalaron flores, ramiños, pero 2 ou 3. 2 ou 3. Regalaronche ramiños como, así como? 2 ou 3 flores. Pero do campo? Sí, das silveiras. Das silveiras. Flores, vamos a apartar aquí para que se vean a cariña. Este é un ramo maravilloso. Flores das silveiras, pois mira este ramo que che... Este é maravilloso. Que mandou Ángel e a túa familia para que tuveras este día especial. Que che parece? Pois que sí que é especial. Sí que é especial. A cuidalo, Sí? Gracias. Forte aplauso para Lourdes, Ángel e para Iván. A vida é así. Hasta luego. Gracias, Iván, de verdad. Gracias por todo. Forte aplauso para Iván tamén.